O albariño da adega meañesa Abionta é o mellor da anada 2023 da denominación de orixe Rías Baixas. A elaboración fíxose co ouro da cata concurso da festa do albariño de Cambados. A prata, pola súa banda, marchou para Soutomaior, para a adega Noelia Bebelia. No hay ningún premio que tenga la trascendencia y la importancia de la fiesta de Cambados. Y es un premio que enseguida se nota sobre las ventas. El día siguiente, o incluso desde la hora siguiente, ya se empieza a notar. Por eso una satisfacción enorme, ¿no? Nosotros llevamos relativamente muy pocos años, es la quinta edición en la que nos presentamos y bueno, súper contentos porque de las 5 ediciones salimos premiados en 3, con lo cual es una estadística enorme, brutal, sí. O bronce recaeu noutra adega meañesa, Atis, co seu xión. Os viños destas 3 adegas foron os escollidos polos catadores entre as 61 marcas que participaron nesta edición da cata concurso, a 36ª. Bueno, é ben certo que os que o levan os premios son viños bons e chegaron á final e pasaron á final. Por lo tanto, eu, como non podía ser de outra maneira, quero felicitalos, dalle os seus parabéns e de seguir así, que sigan así, traballando ben, porque é o ben deles. A entrega foi o colofondo xantar co que tradicionalmente se despide a festa do albariño de Cambados. Despediuse así unha edición multitudinaria na que non se rexistraron problemas salientables. Pero en términos xerais, e tendo en conta o volume de xente que acudiu estes días a Cambados, creo que podemos, todos os veciños e veciñas de Cambados, Concello, Capítulo Serenísimo, Consello Regulador, todos os que dunha maneira ou outra, corpos e forzas de seguridade do Estado, Policía Local, etc., podemos congratularnos de que saíra todo ben. Presumamos do noso sector primario, que tanto caracteriza a Galicia, que hoxe é sinónimo de innovación, de vanguarda, pero tamén sen esquecer o cariño co que se trata o produto. Presumamos dos nosos viticultores e adegueiros, preservadores da paisaxe e dinamizadores económicos. Na carpa instalada en Torrado reuníronse máis de medio milleiro de persoas. Ademais da entrega de premios, entregouse tamén o recoñecemento do Concello, a Folla de Ouro. Como é tradición, foi para a pregoeira deste ano, a mariscadora cambadesa Victoria Ubiña.